que para min é unha honra estar neste meeting de Puntis, nesta magnífica tarde de sábado. A verdade é que, que sempre é moi agradable vir por estas terras para participar en actos políticos, para participar en actos que neste momento, nun momento tan duro como que está a pasar o noso país, nunha situación de emerxencia social e de emerxencia nacional, nun tempo no que a capacidade, a valía da xente mídese pola súa capacidade para comprometerse. Estamos nuns tempos nos que non vale deixar que outros fagan por nós, deixar, decir, bueno, sí, pero é que votan polo PP. Non. O que hai que facer neste momento, porque así o exixe a situación e así o exixe o momento histórico no que estamos, é comprometernos, é traballar para que cada vez máis persoas, cada vez máis galegos e máis galegas acrediten neste país e acrediten na necesidade dun proxecto político como o Bloque Nacionalista Galego. O BNG, o nacionalismo, é un proxecto construído sobre a honradez, é un proxecto construído sobre a esperanza, é un proxecto construído sobre a generosidade das persoas, é un proxecto construído sobre o sacrificio de moitos galegos e de moitas galegas que deron o mellor de sí para construir o nacionalismo galego. Estamos no centenario das Irmandades da Fala e podemos decir con orgullo que somos os herdeiros dunha longa tradición e dunha longa trayectoria de persoas que puxeron o mellor de sí mismas a disposición deste país. Porque sabemos, ademais, que é un proxecto construído sobre o soño dun país que ten que ter futuro. Estes días, ademais, como xa levamos unhas cuantas campañas acumuladas, recorremos bastantes lugares, parroquias e concellos do país, e non hai un solo sitio que cheguemos no que non nos comenten de alguén que non está porque tivo que marchar, porque leva un tempo fora, normalmente persoas novas. Aquí, pois efectivamente, antes de empezar o meeting, estábamos falando de Saleta, é algo que ningún país se pode permitir. Ningún país se pode permitir que as persoas con máis capacidade, con máis enerxía, con máis entusiasmo, con máis esperanza, teñan que deixar ese país para que esmoreza. E iso é o que nos queren condenar. E o nacionalismo, como decía, é un proxecto construído sobre o soño que sabemos que este país ten futuro. Polo tanto, non estamos en tempos de deixar como outros fan, estamos en tempos de comprometernos. E iso é o que vimos hoxe a pediros aquí. Non vimos a pediros que votedes polo BNG o día 25, permitídeme que supoña que o vades facer. Vimos a pediros que traballedes para que moita xente vote polo BNG o 25, para que haxa interventores e apoderados nas mesas, nas distintas mesas electorais, para que se vexa a presencia do BNG, porque temos unha forza política con organización, con militancia, con presencia en todo o país, con moita fortaleza, que o 25 de xullo demostrou do que é capaz, cunha gran movilización en Compostela. Ese é o noso orgullo, o noso proxecto político e, sobre todo, a nosa xente, a nosa militancia, que é capaz de dalo todo, e canto máis duro xe o momento, máis capaces somos de dalo todo. Por lo tanto, é o que vos veño a pedir, que traballemos moitísimo, que vayamos polas rúas, polas plazas, polas corredoiras, polas tabernas, por onde sexa, a decirle a todo o mundo que confíe neste país, que confíe en que temos futuro, porque temos recursos, porque temos potencialidade, porque temos xente formada, porque temos empresas que, a pesar de todo que lles está caindo en riba, están facendo cousas extraordinarias, porque temos científicas investigando en cousas punteiras no mundo. E porque somos a única forza política que acredita neste país. Estes días de campaña, vedes por aí os carteles de campaña do PP, estes de algo así como Galicia... Sí. Leva 7 anos longos dicindo Galiza non. Dicindo o que manda España, o que manda na Unión Europea, pero Galiza non. E agora di Galiza sí, con unha cara amable. Ocultan o que son do PP. Eso ocultan un pouquinho, porque non andan moi ben vistos. Eso van ocultando. Non sale Feijóo aí co seu tono de home amable. Pero todos sabemos que é o Partido Popular. E hai esa campaña por encima que non se mete con ninguén, que está en positivo, pero logo por abaixo soltan as fieras.
Están facendo o que contaba antes Quique, o que están facendo co noso compañeiro de Tomiño. Na Diputación Provincial non estamos facendo no BNG nada extraordinario. Estamos cumprindo o noso deber. O Bloque Nacionalista Galego é unha forza política formada por persoas honradas. E cando chegamos ás institucións cumplimos coa nosa obriga. E a nosa obriga é representar os intereses da maioría social. É traballar con honradez. E por facelo, por romper esa rede caciquil do Partido Popular, é polo que están amenazando os compañeros e as compañeiras que temos na Diputación, sobre todo a Uxío. E estes que están aquí, estes son os carteles electorais do PP. Non son os carteles que están pegando, son estes. Son os carteles pegados nun local dunha comisión de festas amenazando de morte a unha persoa, a un compañeiro noso, por facer o que ten que facer calquer político honrado cando chega a unha institución. Velar porque os cartos públicos se gasten adecuadamente e por romper con esas redes caciquís. Pero ese é o noso orgullo. Nós podemos decir que o BNG ese é o traballo que fai nas institucións. Igual que tamén temos exemplos por todo o país de solvencia, de experiencia, de bo facer, e non só en Pontevedra, temos exemplos en Tomiño, en Carballo, en moitísimos concellos, en Allariz, nos que estamos gobernando e no que grazas a ese traballo está cambiando a realidade deses concellos e mellorando a calidade de vida e demostrando que temos un país que se acreditamos nel, tiramos para adiante. En Pontevedra non estamos facendo nada extraordinario. O único que estamos facendo é, como somos nacionalistas, temos confianza nos nosos recursos e na potencialidade que temos. E iso foi o único que fixemos, confiar na sociedade, confiar no povo e confiar nos nosos recursos. E con ese traballo conseguimos que Pontevedra sexa un referente a nivel internacional. Imaginade o que cun equipo como que encabeza Ana Pontón poderemos facer con ese concepto ao frente da Xunta de Galiza. Confiando no povo, confiando nas potencialidades de Galiza e poñéndonos ao servizo do povo galego. E hai outros que tamén teñen carteles electorais pegados por aí. Hai cousas que en política o traballo demóstrase coa práctica, coa experiencia, non co que se di. É normal que candidatos e candidatos, porque candidata é Ana Pontón, e sí que ten experiencia, que non teñen experiencia ninguna, pois digan cousas sin saber logo o que van facer ou non. Pero claro, leva un ano e pico formando parte das corporacións municipais. E en Pontevedra tamén temos un exemplo do que son capaces de facer. Do que son capaces de facer moitas veces. Cada vez que hai que tomar unha decisión polo futuro de Pontevedra, xa sexa polo modelo de cidade, polo tratamento dos residuos, por calquer decisión importante para o futuro do Concello, PP, Ciudadanos, Marea Podemos Marea e PSOE xúntanse e votan xuntos. Os 4 xuntos intentando que o Bloque Nacionalista Galego non saque adiante o proxecto que ten. Eso é a realidade e iso é o que se demostra. Pódense decir moitas cousas. Ninguén pode decir do BNG que sempre impediu que gobernase o Partido Popular. Pero non chega con votar o Partido Popular, Hai que ter un proxecto de país. E vou rematar como empezaba. Daqui ao 25 quedan moitos días, igual chove un pouco, porque, bueno, xa vai sendo hora de que refresque un pouco, pero, aínda así, temos que salir á rúa con orgullo, coa cabeza ben alta, porque somos o proxecto político que este país está necesitando. Somos un proxecto político que nace do povo galego, non veu de fora, non nos lo montaron fora, fixémolo nós. Temos os nosos defectos, temos as nosas virtudes, pero é o noso. Non o montaron nin desde un despacho da Universidade Complutense, nin desde un local en Barcelona, nin desde as rúas principales de Madrid. Fixémolo nós, fomoslo construindo ao longo dos anos. Cometimos erros, soubemos rectificar. E agora estamos reaxindo. E, polo tanto, hai que ir a traballar, hai que conseguir que haxa xente nas mesas para demostrar poderío, hai que conseguir falar con todo o mundo, ir a todas as casas, e que ninguén se quede sin poder votar polo BNG porque non lle fomos a pedir. Porque eu estou convencida dunha cousa, con entusiasmo, con honradez e coa experiencia que temos por diante, é moi difícil
no cara a cara que ninguén se sea capaz de batirnos. Por lo tanto, anímos a salir afora e a pedir o voto para Galiza, o voto para o Bloque Nacionalista Galego. Xogámonos moito, non o BNG, xogase moito este país. Moitas grazas e ánimo e adiante.